Seguimos adiante na nosa programación variada, actualidade, entretemento, entrevistas que tivemos hai un anaco. O doctor Vila Morientes, dentro dese espazo de tendencias con Teresa Valde revisade, botada unha llada no noso muro de Facebook, na nosa canle de YouTube. Estamos de novo en directo na nosa páxina de Facebook, na nosa canle de YouTube, porque temos a diferentes protagonistas que estamos tendo tanto nesta franxa de local, en Santiago de Compostela e nesas comarcas, pero tamén no programa matinal de 8 a 10 para todo o norte de España, para Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi. Temos protagonistas en feminino que velan por mellorar a calidade de vida das mulleres, que loitaron por meterse nesas distintas reivindicacións de feminismo, de igualdade. En fin, pois dentro de todas esas sinerxias, a nivel local, o Concello de Padrón tamén ten moito que dicir. Vai haber, como non, acto conmemorativo con motivo do 8M en diferentes recunchos en Santiago, en toda a nosa comarca, tamén en Padrón. As rumorosas, así es como se chaman esas mulleres que van recibir distinción. E para falar de todo iso, pois unha das primeiras convidadas que temos, xa vou a enfocar, é Mariló Saco, que é responsable da Concellería de Muller e Igualdade, entre outras áreas. Mariló, benvida, bos días. Bos días, moitas gracias. Que se estrea vostede neste estudio. Así me gusta. Sí. Así me gusta. Outras compañeiros e compañeiras junto co alcalde xa estiveron por aquí, pero nunca recibíramos a visita de Mariló Saco. Unha Concellería de Muller e Igualdade que está presente, activa durante todos os días do ano, aínda que, bueno, coa chegada do 8M, pois é cando se pon en valor ese tipo de iniciativas, galas e demais, pero un traballo constante o que se fai no día a día, non, Mariló? Si, é un traballo de todo o ano. Pois inculcando nos colexios, na cidadanía, a igualdade, todo o que poidas imaginarte, desde o Concello e sobre todo no Departamento do CIN e Igualdade, pois estamos aí. Falamos do CIN, que é o Centro de Información a Muller, non? Que como se denomina, que temos a unha das psicólogas que precisamente forma parte dese entramado, a Mercedes Rego. Buenos días. Bos días. Que tal estás? Primeira vez que nos visita tamén. Tamén. Están as dúas nerviosas, porque claro, saese do seu día a día, e demais, aínda que imos falar do seu día a día, isto de espallalo e de facelo público, pois moitas veces pois non é doado. O sea, que lle agradezo xa a presenza ás dúas. Mercedes, facemos mención do CIN. Que é o CIN? Unha visión xeral que existe moitos concellos, sí, pero no caso de Padrón, contame. A ver, no caso de Padrón, o CIN, como en todos, é o primeiro recurso que teñen as mulleres para calquer tipo de información, asesoramento e demais que necesiten. Actualmente o equipo do CIN en Padrón está formado por unha asesora xurídica, unha dinamizadora en igualdade e eu que son a psicóloga baixo a supervisión e xestión de Mariló, por suposto. O sea, que estades en comunión. É un equipo de necesidades conforme as necesidades do CIN. Aí entra a labora da Concellería, non? Sí. En que momentos está o CIN agora mesmo? En que se ven atendendo? Cales son as necesidades? Cal é o día a día? Vamos a ver, é un recurso de proximidade, co cal basicamente atendes todo. Sí que é certo que está enfocado, obviamente, a temas especificamente de violencia de xénero, diversidade sexual tamén. Naceu precisamente para iso? Nunha primeira chamada de violencia de xénero? O CIN? A ver, primeiramente, date conta que o CIN de Padrón é do ano 95. Xa do 95? É dos primeiros CINs, sí, que se abriron. Entón, evidentemente, a forma de traballar, a perspectiva, ademais, claro, desde o 95 claro, ata o de agora, pois é diferente, afortunadamente. No 2001 é cando se incorporan os servicios especializados de atención psicolóxica e asesoramento xurídico, e agora nestes 3 últimos anos a dinamizadora en igualdade. Entonces, claro, é o primeiro recurso, pois mira, no primeiro momento era máis fomentar temas de asociacionismo de mulleres, xestionar todo un pouquiño eso para que o traballo que estaban facendo que realmente fora máis productivo. Tiña máis visibilidade e tivera máis repercusión, sí, non? De feito, algunha das asociacións de mulleres que se crearon nesa primeira etapa todavía siguen activas e moi activas. Sí? Sí. Dende Dende os 90, dende o século pasado.
Que bueno, o asociacionismo tamén levado a todos os espectros, pero tamén no feminino, que necesitaba dese empuxe, verdad? Pois sí. Quizáis o asociacionismo masculino xa viña con maior relevancia, pero e así comenzou o CIN. E o CIN, eso, comeza no ano 95, simplemente con unha persoa, e despois, eso, no 2001, vámonos incorporando servicios especializados. Que comunión hai? Que necesidades vos transmiten dende o CIN, que intentades levar a cabo? Non sei se persoal, non sei... Eu creo que todo tipo de preguntas, información que piden, realmente... Eso moito, contestacho moito mellor Mercedes. Vais a formación, sí. Vamos a ver, o CIN ten diferentes liñas de traballo, evidentemente. Temos, por un lado, o que é a atención persoalizada, cando unha muller ven con unha demanda en concreto, e o que comentaba, desde que temos a dinamizadora en igualdade, pois, lóxicamente, tamén tratas de facer actividades. Nos creemos moito na prevención e sensibilización desde moi cedo, claro. Entonces ahora sí que hai unha certa continuidade nas actividades que se ofertan e cas que colaboramos nos centros educativos, cas propias asociacións que en algún momento tamén demandan pois formacións ou actividades nalgúnha liña. Entonces, pois bueno, vas tratando de compaxinar o que podemos facer a nivel de despacho con ese traballo máis para o que é todo a comarca de Padrón, porque o CIN leva Padrón, Rois e Dodro. Ah, vale. Sí. Padrón, está ben ese apuntamento. Claro, falamos de violencia de xénero, custa, entendo que dar un paso de denuncia, dar un paso a xente que nese caso, a través da porta do CIN, chega, non sei se confundida, non sei cal é o termo, aí a túa función como psicóloga penso que é crucial no primeiro termo, non? Aí, a compañeira asesora xurídica tamén é fundamental, tamén, evidentemente. Sí. A ver, depende un pouquiño o xeito polo que cheguen. Si xa chegan o sea, derivadas de forzas e corpas de seguridade, denuncia, ¿no? Xa con denuncia, claro, e demais. Claro. Entonces, pois, bueno, aí sí que, por exemplo, nos traballamos moi en conxunto, en concreto, neses casos, o acollemento sempre soe ser tanto a asesora xurídica como meu, as dúas en conxunto ca muller, para xa evitar revictimizacións e demais. Conta a historia só unha vez e despois xa vamos orientando. Co tema de procedimento xudicial, evidentemente, chegan, como nos pasa a maior parte da xente, perdidas que non sabes por onde tirar. E con respecto ao tema psicolóxico, pois, bueno, supoño que non é moi difícil imaginar o estado no que pode chegar unha muller que se ve nese caso. Hai outro tipo de casos que chegan o mellor dunha forma máis indirecta, ou ben porque nos centros educativos ou as compañeiras de servizos sociais, cas que tamén traballamos un equipo maravilloso. Claro, ben unido todo, claro. Sí, que detectan cousiñas que tal, entonces suxiren, mira, o mellor pois non sería mala idea que falaras con alguén e tal, e bueno, van saindo cousiñas e a partir de aí pois traballamos hasta sempre respetando o ritmo da persoa, evidentemente non lle vas a decir a ninguén o que ten que facer, pero sí informando para que, chegado o caso, pois tomen a decisión ca maior información e seguridade posible. Que datos temos feos? Feos. Claro. Inda que sean sitios pequenos, os datos son feos. Sí. Sí. E sobre todo, agora últimamente preocupanos bastante na xente nova. E que algo do que vemos falando, titulares, tempo de tertulias, psicólogas, outras que pasaron por aquí, como en distintos casos de xente nova que ven de consumir porno con idades moi curtas, 8 ou 9 anos, que pensa que as relacións sexuais son eso ou nada ten que ver co que realmente é, non? Amor, paixón. Sí, é preocupante tamén. Responsabilidade afectiva. Claro, que son moitos factores que penso que esa gama de cine non mostra, non? Datos feos. E aparte que un acoso e derribo constante, 24/7, refiérome, a rapazada non está desconectada en ningún momento. Que si redes sociais, claro. Vamos hacia atrás. De feito, hai unha liña de traballo tamén con respecto ao tema de violencias digitais e demais, que desde o 25 de novembro pasado, que tamén estamos
traballando en colaboración ca outra concelleira. Sí. A Imos Concelleira para de Novas atrás. Tecnoloxías, sí, sí. Esa percepción que tamén tes como... Non a teño eu sola, témola todas e cando nos reunimos e falamos sí que vemos outra vez como que as mulleres tamén se volven que se sinten identificadas moita xente xoven co que o home se preocupe en exceso que bo para elas. Claro, volvemos aí, é que volvemos aí. Volvemos a ese momento Con toda a información que temos, exactamente. con todos os casos que se ven, Sí. con todo o acceso que temos a todo, con cun feminismo máis vivo que nunca, cargado de igualdade, cargado de boas vontades. E volvemos aí. Sí, volvemos e cada vez estámoslo vendo máis e cando nos reunimos, como xa che dixen, falámolo, é increíble porque xente que ves nos institutos, ves Padrón é un pobo moi pequeno e ves cousas que teño se este chaman a control, atención. moléstalle este me gusta ou esta situación porque me quere. Sí. É que isto é algo que pensaba Sí. Mercedes que estaba superado. Parecía que sí, pero non. Parecía que sí, pero non. E eso, e casos, eso, a pesar de ser un sitio pequeno e demais, casos de chegar a extremos moi feos xa de control e, bueno, maltrato de todo tipo. En fin, pois que sirvan estes programas tamén para alertar primeiro da responsabilidade que ten un adolescente, unha persoa moza gas redes, pois que nós nacemos noutra xeración, tiñamos outros perigos, entre comillas, a importancia tamén dos educadores, dos pais de... Sí, por eso que che comentaba antes, o tema de que creemos moito na colaboración, pois eso, con centros educativos, asociacións e demais, para empezar xa desde educando en valores de igualdade, de respeto, xa desde moi pequeniños. Tamén é certo que sí que notamos, e hai agora, por exemplo, co que che comentaba, que a asociación esta que todavía sigue activa, moita sensibilidade tamén na xente maior, porque danse conta de que hai moitas cousas que os superan e que o mellor os patróns que teñen de educación deses netos e netas que quedan tantas horas con eles, como que xa non tal, e si hai interese de feito. Bueno, nos en Padrón temos a mesa local de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, levamos xa varios anos traballando, e a verdade é que funciona moi ben, sobre todo para chegar a sectores ou a zonas que teñen pois preocupacións que o mellor, se non fora a través destas reunións que temos e demais, que non chegaríamos. E sí que agora temos tamén varias actividades así, tipo interxeracional e demais, porque sí se detecta tamén na xente, pois eso, abuelitos e abuelitas, que notan que aquí algo non vai ben. Pois está a sociedade que nos toca vivir a día de hoxe, que as súas, en fin, controversias e moitísimas cousas a mellorar. Isto non é unha cuestión de estatus, nin de rural cidade, é máis, polo que me dís, de idade. Sí, ¿no? O que estás, sí, o sea, a nivel xeral, desde eso, rapazada hasta o final. Bueno, o fin, que esa chamada de poñer en valor todo o que están a facer os distintos centros de información a muller, que no caso de Padrón naceu con uns motivos que foron derivando noutros e que se van adaptando ás distintas circunstancias. Pero tamén con motivo do 8M, Marilo Saco, como digo, responsable das áreas de muller e igualdade no Concello de Padrón, tamén hai un acto protocolario, un acto que ven sendo habitual, que vai ser o mesmo día. Sí, vai ser o 8M, sí, o sábado. Onde será e a que hora? Ás 12 da mañá no auditorio. 12, mediodía auditorio, xa temos a data, pois se depois se me olvida recordalo. Que son esas rumorosas, que se vai facer dentro do Concello de Padrón con motivo do 8M? A ver, as rumorosas, nos centrámonos moito nas rumorosas, ese 8M céntrase nas rumorosas, sempre estamos reunidas e buscamos, rompemos moito a cabeza, porque sempre queremos mulleres emprendedoras, mulleres que fan traballos que non son típicamente de mulleres, traballos que nunca dirías, bueno, pois esta muller podría chegar a facelo.
Entonces, claro, Que van rompendo así algún teito de cristal exactamente, posto e demais, exactamente. ¿no? Hai que romper con todos esos mitos e hai que seguir reforzando a igualdade por todos os medios. Entonces, bueno, pois estas rumorosas pois foron 7 mulleres que eleximos. Normalmente son 8. Este ano son 7 porque a octava muller, sí, entre comillas, e o CIN, porque estamos no 30 aniversario desde que empezou. O único CIN... 95-2025, efectivamente. O único CIN que estuvo en activo ininterrumpidamente. Entonces, bueno, tamén merece o seu reconocemento as traballadoras... 7 mulleres máis o CIN. Exactamente. Que son todas as mulleres. Sí, ao final podemos aí no decir CIN encontrámonos todas. E, bueno, tamén temos, aparte deso, empezamos o día, si o tempo permite, cun mercado de mulleres chamado Voces delas. Onde será? Na zona, así, na zona antiga? Sí, na Plaza Baltar, nesa calle. Xa che digo, si o tempo permite, ás 11 da mañán... Moito sol levamos, a ver. Sí, a ver si temos sorte. A ver se temos sorte, por allá. Bueno, aí empezaremos, despois pasaremos ás 12 da mañán, como che dixen, para o auditorio, cas 7 rumorosas, ali leerase o manifesto, leerei o manifesto, darase o recoñecemento ás rumorosas e o alcalde cerrará o acto. Teremos tamén unha actuación de catro trompistas, que realmente é un instrumento que sempre foi máis masculino que femenino. Sí. Entonces teremos un ratiño de música, outro ratiño de coloquio e xa terminaremos cos premios ás rumorosas. 7 mulleres máis o CIM. 7 mulleres, claro, supoño que mulleres haberá, valientes, emprendedoras, loitadoras, pero custa, sí? Sí, custa, porque aparte queremos destacar a cada unha dun ámbito. Entonces, bueno, custa porque son moitas mulleres. Ahora, o mundo é levado por moitas mulleres. Entonces, esta empresa, polo menos, xa, como exemplo. Bueno, aí tes o noso goberno, que o señor alcalde confiou en 4 mulleres. Certo. Por primeira vez, é un goberno mayoritario de mulleres. Estámoslo facendo todo o mellor que podemos. Bueno, eso non me cabe ninguna dúbida. Queres mencionar as mulleres? Sí, podo mencionar as mulleres. Podes mencionar a esas rumorosas que van ser homenaxeadas pois con todos os méritos, cada unha na súa disciplina, na súa área. Sí. Todas as idades tamén, sí? Hai distintas idades, sí. De feito, hai unha rumorosa que ven a filla tamén pola trascendencia no comercio local, pero que tamén homenaxeamos a súa nai, que, bueno, cariñosamente chamámoslle Sesi, e María José, pero bueno, chamámoslle Sesi, e homenaxeamos a súa nai, que chicha a de Exclusivas Castro, que, bueno, de coller unha tenda moi pequeniña de cousas de bebé, creou pois unha referencia moi grande en Padrón de todo o que necesitaba un neno desde recén nacido hasta unha edade. Sí. Non sei, 3, 4 anos, 5, incluso cando estaba chicha máis. Bueno, eso, homenaxeámolas ás dúas. Despois temos a Miriam Cortizo, que está tamén homenaxeada por ese proxecto tan grande que foi ela a que encabezou e a que fixo todo ese proxecto ali en Cortizo. Temos, que non se me olvide, Beatriz, a soprano, unha voz fantástica. Que máis temos? Estou tirando de memoria, non estou lendo. Temos a Isabel, unha profesora de infantil,
moitísimos anos, toda a súa vida cos nenos desde pequeniños, unha trayectoria moi larga. Botame unha man, Merce, botame unha man. Temos a Elena, que é enfermera, e aparte, bueno, ten unha sensibilidade social moi grande, foi a primeira familia de acollida que houve en Padrón. Bueno, xa pasaron varios nenos, fai pouquiño tuvo un recién nacido, unha recién nacida. Sí. Fáltame algunha. Noa Vázquez, viviu en Padrón, ahora vive en Madrid, pero vai vir ese día... Vai estar ese día. A creadora dos caramelos do Pemento, dociños. E temos a Martina, unha deportista de triatlón. Creo que xa están todas. Mais o CIN, que está aquí Mercedes, a psicóloga, Isabel, pola parte que lle toca de Dereito, e, bueno, temos comercio, música, emprendedoras, innovación, hai de todo aí. Sí, temos de todo. Non quero olvidarme de Vanessa, que é unha dinamizadora estupenda, que é a encargada de ir por todos os colexios, facendo as actividades para xa involucrarlle todo isto aos nenos. E de verdad que sí, parece mentira, pero de pequeniños, porque traballa con nenos desde 3 anos, e quedanlle as cousas aos nenos, vanlle calando, vanlle calando moi fondo, sí. Que polo que vemos é importantísimo, Sí. Bueno, sempre foi, a educación é importantísima, pero cando vemos algunha alerta, como a que estábamos aquí comentando, é importante poñernos os adultos, principalmente, a intentar dar solución para deixar pois unha sociedade un pouco mellor. É a nosa responsabilidade que as novas xeracións pois sexan unha mellor versión sempre do que deixamos, pero algunha alerta que se encende por aí, algún pilotiño que temos que mellorar, e dende aquí a todas as persoas que nos escoiten, sobre todo aquelas adolescentes que hoxe pois estarán de festivo, temos que ter alerta. O control nunca é síntoma de amor. Nunca, o amor é outra cousa. Entón, pois, revisade, entrade no diccionario e buscade amor, se en algún momento pon control, instigación, quítate esa minisaya e pon... Eso non aparece. Entón, amor é dar liberdade e admirar a parella. Admirala. E que buscar a felicidade nesa persona. Bueno, pois... O CIN, que tristemente ten datos feos do que ocorre co tema da violencia de xénero. Hai outros moitos factores, non sei se de emprendeduría, de botar unha man ás mulleres que están nun momento débil, bótaselle tamén unha man de sair hacia a sociedade en algún momento máis crítico, digo dende o psicolóxico, non? Que acude ao CIN. Máis alá da violencia de xénero. Sí, máis alá, sí, por suposto, vamos a ver, somos recurso de proximidade, na medida do posible procuramos estar o tanto das dificultades como das... Unha ruptura clásica. De toda... Sí. Non todo levamos ao extremo de... No, vamos a ver, e nos nese sentido, nos recursos que temos tanto a nivel de administración como de comarca, ademais, pois procuras estar ao tanto para ofrecerlle toda a información o máis aceitada posible. Podemos derivar pois as compañeiras que levan o tema de emprego, actividades de formación deportivas, para que volvan a retomar un pouquiño tamén elas o seu propio coidado, que é o que habitualmente primeiro se deixa. Soe ser, sí. Entonces, sí, vamos a ver, procuramos que, na medida dos recursos que temos, a atención sexa o máis integral posible. Me dices que Padrón, Dodro e Rois. Sí, son os tres concellos, sí. Bueno, pois que vou decir, que agradecer a Mariló. Xa pasou, Mariló, xa pasou. Que estaba nerviosa porque quería dicilo todo ben, o fixeches moi ben, explicalo todo, que o motivo do 8M, que o Concello de Padrón quere celebrar coa cidadanía, con ese acto, onde 7 mulleres máis o 5 con ese 30 aniversario van ser homenaxeadas nunha data que tamén a van lembrar. O día que o Concello pois me levou un auditorio e ali houve un discurso. Penso que é unha data tamén bonita para
para estas mulleres e para todas as que precederon e todas as que virán. Gracias, Mariló Saco, por vir ata aquí. Gracias a E a vos. seguir traballando no día a día. Sí. Polas mulleres e pola Sí, igualdade. por todo. Mercedes Regos, que tamén, que foi un placer. Que o gallá na seguinte conversa que teñamos xa se van os datos, xa se van remitindo, que sempre se xa mellores. Neso estamos intentando traballar. E que o CIN, o gallá, máis pronto que tarde, non sexa un lugar de violencia de xénero, que sexa, pois, todo o que a sociedade e as mulleres teñen para ofrecer. Que é unha pena que sexa que teñamos que falar desto, pero bueno, a 4 de marzo de 2025 toca. É o que toca e non podemos escapar á realidade. Algo máis que engadir, Mariló, ou dixemos todo? O único que me queda por decir é que inda que nos poñemos o noso graniño da área desde o CIN, pero a educación empeza na casa. A educación empeza na casa e por moito que os demais fagamos, a escola van a parchear. A escola van a aprender. Non van a que os eduquen. Entonces, temos que ser todas as mulleres moi conscientes deso, tanto aos fillos como ás fillas, educalos da mesma maneira. Total. Mercedes, algo máis xa para despedirnos? Graciñas. Pois xa está. Con este graciñas, Mariló Saco e Mercedes Regos, hoxe con nos aquí nestes especiais que estamos facendo xa na previa, na antesala do 8M.